A secretaria xeral de Emprego, Covadonga Toca, e o alcalde de Boiro, Xosé Ramón Romero, foron os encargados de clausurar este obradoiro en materia de prevención de riscos laborais. Foron en total 16 horas de formación na que os asistentes recibiron recomendacións preventivas que non só repercutirán no seu traballo, senón tamén do benestar da persoa que recibe a súa atención. Na súa intervención, a secretaria xeral destacou o compromiso da Xunta coa saúde e o benestar no traballo. Todo este tipo de actuacións que levamos a cabo son para técnicas para mellorar e axudarnos a desenvolver o traballo no mellor xeito posible. Unha campaña que son dípticos, pero que responde tamén á formación. Neste caso, o Concello de Boiro acolle esta formación. Tenemos 8 talleres en toda Galicia, 2 por provincia, con esa filosofía de axudaros a mellorar o desenvolvemento do traballo. Un aspecto este no que tamén incidiu o propio alcalde. É un placer que a Xunta contase con Boiro para dar este tipo de formación e que conte ca xente de Boiro para formarse e encontrar emprego de calidad e, bueno, esperemos que a Xunta de Galicia conte en vindeiras ocasións con nós para centralizar a formación aquí en Boiro. Esta acción formativa desenvolvida en Boiro forma parte dunha campaña do Instituto de Seguridade e Saúde Laboral de Galicia, o ISGA, de cara a promover coñecemento para un traballo seguro, tanto na atención directa de persoas con dependencia como para os traballadores de axuda a domicilio, que inclúe accións de sensibilización, reparto de material informativo e accións de formación.